Agora vou facer a forma da folla, e para iso axúdome dunhas plantillas impresas en papel que fixen con un programa de CAD. As miñas primeiras navallas fixenas a ollo, pero así era moito máis complicado cadrar ben as formas. As navallas que fago constan de 4 partes, que son a folla, 2 laterais para a forma do mango e un resorte que mantén as posicións aberta e cerrada. O primeiro que fago é lixar os laterais da folla para que quede dun espesor ben controlado. Podería deixarlle un acabado de forxa, pero ao ter que montala con precisión sería máis complicado. Despois de confirmar que a plantilla colle completamente dentro do metal, pégoa con pegamento en spray. No momento foi o que máis sinxelo me pareceu, pero vou ter que cambiar o sistema. Aí vedes 3 follas, pero ao final escarallei unha delas, así que quedaron en 2. Precisamente é a complicación que ten facer navallas, que como ten que cadrar todo perfectamente, se te pasas un pouquiño lixando ou limando xa cagaches. Antes de facer a forma, fago o burato para o pasador, porque sempre teño máis material para agarrar, e despois xa comenzo a lixar o material sobrante dos bordes. Coa lixadora eléctrica aproximo a forma, pero a definitiva fagoa con limas manuais, porque teño moito máis control e para detalliños así pequenos fai moita falta. Aí vedes que xa está casi sin a plantilla de papel, así que con un trazador e unhas plantillas debuxo ben a forma para que se manteña mentres traballo.